por favor, que a xente está tola hoxe aquí na praia de Silgar. Susana Villalustre! Mergullo solidario. Exactamente, mergullo solidario, supervalientes para os nenos con cancro, Asociación Aladina. Estamos aquí todos emocionados e con unha adrenalina a tope, si non podemos meternos. No, xa te digo eu, a mí engañaronme. Acabar o ano con esta alegría, non sei, non falo máis porque choro. E que todo recadado despois de 7 anos que levas con esa iniciativa vai destinado á loita contra o cancro infantil. 5 anos. 5 anos levamos con isto, ao principio empecín en sola, ahora xa mira todo o pueblo aquí con nós, todos os veciños, todos os turistas. Vale, vamos alante, vamos a botar outro berro. Ti levantas a isto, non? A ver, 1, 2, 3. E vamos para a auga. Conta atrás que vai a dado Susana. É importante, todo para a loita contra o cancro infantil, Fundación Aladina. Todas estas persoas tiveron que pagar 5 euros mínimo e logo xa o doazón que quixeran para contribuíren a esa loita. Pero a ver, vamos pa auga ou non vamos? Así. Eu vou ir indo primeiro, espera. Vou tirar isto por aquí, así. Pum! Vamos! Veña! Na loita contra o cancro infantil! ¡Vamos! ¿Dónde está el vídeo? O noso cámara. Espera que me teño que meter. Que tal esta auga? Todo isto faise hoxe probablemente unhas 300 persoas aquí na praia de Silgar. Insistimos para loitar contra o cancro infantil. Mais que merecida este mergullo de Noitevella. Vai por vos, e cada que nos estades a ver desde hospitais, nenos e nenas. Vamos! Vamos! Un saúdo! Creo que co frío quedaron en